Son Alba. Sede de costas porque sei que a teño cara de parva. Que vou facer rematada a carreira? Marchar para Alemanha como meu pai? Eu son Xosé, e tamén devo ter cara de parvo. Como é posible que os mesmos que nos afundiron nos queiran vir agora a salvar? Vírome cara de parva, pero non o son. E quero dar a cara para que non me rouben o futuro en Galiza. Eu tamén quero dar a cara, para facerlle frente aos que nos estafan. No BNG tamén damos a cara, para que en Galiza poidamos producir e crear emprego, para protexer o ensino e a sanidade, para decidir nós o noso futuro.